Pois para nós é un orgullo unha poder contar con todos os activos que conta Galicia, desde os activos paisaxísticos, patrimoniais e literarios, non? É o feito de dicir, pois temos que sumar tamén literatura a todo este contexto que é o Gran Camiño, que non é só unha proba deportiva, e dentro dese contexto literario, o feito de poder engadirlle a unha prenda tan simbólica como é un mallot, un texto en cada provincia de cada escritor, neste caso de Rosalía de Castro, que é o emblema, non, un dos grandes emblemas da literatura galega, para nós, como organizadores, engrandece o produto, engrandece o deporte, engrandece o ciclismo, para nós é un orgullo e tamén temos un agradecemento, non, para a Casa Museo de Rosalía de Castro, que poder contar con ese activo tan importante como ese toque literario que nos aporta, neste caso, as citas de Rosalía de Castro e todas as que quedan por diante, que é unha idea que veo e veu para quedar e que seguiremos profundizando neste tipo de iniciativas. Para min foi unha sorpresa agradabilísima que desde Galicia, facendo deporte, facendo ciclismo, os organizadores pensen tamén na cultura e na poesía como un acompañante nese camiño, nesa carreira. Estamos na Casa de Rosalía, detrás dun cadro pintado polo seu fillo, que é unha gran montaña, con os ciclistas que as teñen que subir, non? E Rosalía é un emblema que ten que acompañar o deporte en Galicia. Rosalía, ademais, é unha camiñante. Nela atopamos moitísimas citas do camiño. Ela fala do camiño de vin de Santiago a Padrón con chover que era roar. Fala do camiño que fai ata as Torres do Oeste. Eran camiños andando, non? Pero ela pódevos acompañar nestas iniciativas do camiño ciclista perfectamente, porque ela é un emblema que nos une, que nos representa, porque a cultura é un valor fundamental e o deporte ten tanto impacto na sociedade que acompañalo de cultura e acompañalo de poesía o que fai é engrandecelo, é enriquecelo. Así que moitos parabéns. Por certo, Padrón é coñecido por Rosalía, pero tamén Padrón é coñecido polo ciclismo. Así que, avante.